A democracia é moeda corrente, algo así como un significante na batalla permanente polo significado. De feito, pode que nesta parte do mundo, nesta fase do capitalismo, non haxa outro concepto político tan ambiguo. Na boca da dereita, a democracia equivale a algo así como unha chamada á orde, que non se mova ninguén. Na da esquerda, antes coñecida como socialdemócrata, é apenas un tópico, aquelo da rexeneración democrática que hoxe, no mellor dos casos, sábenos a sucedáneo de todo a cen. Por fortuna, para o pensamento máis fértil, democracia ten aínda un sentido máis profundo. Viría a ser a condición mesma da acción política e, polo tanto, da emancipación. Hai efectivamente moito traballo que facer arredor da idea de democracia e mesmo da palabra democracia. Xa o 15M demandaba que a democracia fose real, e até aí podían ler. E hoxe, en certas rexións da esquerda que se quere transformadora, se fala de resetear a democracia como se fose un sistema operativo, de radicalizala, de democratizala. Haberá quen se poña adiante e pregunte con moi bo criterio como é posible resetear ou radicalizar algo que aínda non existe. En definitiva, esa é a cuestión. De que falamos cando falamos de democracia? Que queremos invocar cando dicimos democracia e como imos articular iso que se invoca? Esa é a cuestión que nos gustaría despregar hoxe aquí. Hoxe significa hoxe, o teu hoxe, onde queira que esteas. E aquí significa xustamente aquí, neste teatro, no que cada 15 días representaremos e gravaremos o programa de debate de Galiza Ano Cero. E que é Galiza Ano Cero? Pois unha televisión, un canal de televisión. Un canal de televisión distinto, na internet, sen ánimo de lucro, que facemos colectivamente, de maneira horizontal, baixo licenzas libres, en código aberto. Un canal de televisión que nos gustaría poñer en marcha esta mesma primavera, iso sí, se vos parece boa idea, e insisto neso, só se vos parece boa idea. O debate que estamos a piques de comenzar é, en realidade, un simulacro, unha proba, o que na televisión convencional chamarían un programa piloto. A partir de aí, depende de vos. En fin, esas son as condicións. Comezamos o debate. A pregunta está formulada. De que falamos cando falamos de democracia? Só faltan as voces. Manuel Martínez Barreiro, benvido. Moitas gracias. A primeira na fronte para responder brevemente. Está a democracia secuestrada, como di o eslogan, ou está por construir a democracia? Eu creo que está secuestrada, está expropiada a soberanía dos cidadáns e, efectivamente, temos un horizonte por construir, non? A xente da miña xeración construíu xa de un intento de democracia no Estado español e hoxe asistimos a un proceso de desmocratización, de retrocesos significativos, non só polo efecto, digamos, da cesión de soberanía dos cidadáns aos mercados, que o modo expreso, non só polo como se construí a opinión mayoritaria desde os medios de comunicación, sino tamén porque entrou en crise, de alguna maneira, pois esa cultura de transición que ordenou a vida política no Estado español. Non? E esta crise da segunda restauración borbónica engade elementos novos de crise a un fenómeno que é xenérico de Europa. Non? A democracia liberal, que se reconstruye desde a Segunda Guerra Mundial, está en crise en Europa tamén, e no noso caso está en un proceso aínda moito máis acelerado, porque moitos dos instrumentos de representación cidadana, dos partidos, o prestixio das institucións, abondan unha segunda crise. Non? Polo tanto, hai expropiación, hai secuestro e hai tamén un chamado á construción democrática deso. Nos nosos tempos, estes tempos incertos, son tempos onde o bello dilema pues, acaba se sustanciando en unha bella fórmula, ou barbarie ou democracia. Álvaro Beira, gracias por vir. Idéntica vale. Cuestión, tamén brevidade. Ben, eu cando menos o que sí que creo que está ferida a democracia, no sentido de que, como comentaba Manolo, eu creo que a perda de soberanía, fundamentalmente, eu creo que incluso pola pertenza á Unión Europea, a forma que está construída a Unión Europea, e de rebote, o todo o que volve dai, sí que ten levado nos últimos anos a que unha boa parte das decisións sobre as nosas vidas se toman desde institucións onde o control sobre elas realmente está cedido
a tecnócratas ou tamén indirectamente aos lobbies de presión e ás grandes corporacións que influen no eido comunitario. No ámbito interno, eu creo que tamén se funcionou sobreentendidos en moito tempo desde a transición e houve moitas cuestións que se obviaron de control dos poderes económicos sobre a política, e hoxendía sí que eu creo que hai moitas decisións, incluso corrupcións diarias que se adoptan coa forza do BOE, ¿no? É dicir, que eu creo que sí que eso é unha forma de corromper a democracia na medida que os grandes poderes económicos teñen un acceso a influir na toma de decisións que non temos a cidadanía a través do seu control dos gobernos, ¿no? Gracias. Dola Ferreiro, secuestrada ou por construir? Por construir. Vamos a ver, eu creo que democracia resume moi ben un dos versos de Grándola Viramorena. Para min democracia é o pobo é quen máis ordena. Pero para que o pobo sexa quen máis ordene, necesitamos liberarnos dunha serie de faixas, primeiramente económicas, non? Falo, e nese sentido creo que é moi difícil neste momento falar de democracia, por exemplo, no Estado español, non? Estando como está o Estado español supeditado a toda unha serie de decisións máis globais, como decía Alba, e tamén é moi difícil falar de democracia, e isto para min é particularmente intenso e importante, cando o 51% da poboación, é dicir, as mulleres, estamos a sufrir as consecuencias de todo este aparato corrupto dun xeito moi peculiar e como particularmente agresivo para nós, non? Onde as nacionalidades do Estado non poden decidir sobre o seu futuro, onde hai uns medios de comunicación de masas oficiais do réxime, non? Que se tenden a chamar últimamente, que evidentemente conducen á construción do imaginario colectivo que lles dá a gana, máis que lles dá a gana, que lles convén, non? Porque eu penso que todo isto está perfectamente diseñado, por outro lado. E, en definitiva, por tanto, creo que non se dan as condicións para que sexa o pobo quen máis ordene. Nin se deron no Estado español, desde o meu punto de vista, nin se deron dende o ano 36 en diante. Xosé Manuel Pereiro, fechas o círculo. Sí, bueno, eu penso que a democracia sempre estivo secuestrada. O que pasa que non é ata agora en que necesitou sacar a vara para que se evidenciara, digamos, ese secuestro. Quero dicir, a ferramenta na que se coa que se regula o, bueno, digamos, o sistema democrático español, exactamente o mesmo agora que cando se saliu da ditadura, e entonces, digamos, o nivel de delegación que facemos do poder, digamos, da soberanía, da ciudadanía, é exactamente o mesmo. Eu non penso que haxa máis ou menos control de poderes, digamos, extrapolíticos máis agora que antes. Eu penso que antes tamén había máis ou menos os mesmos. Eu, agora pode parecer duro decirlo, prefiro depender de Bruselas que depender de Madrid. Ainda que en Bruselas non escollas. Ainda que en Bruselas non escolla, porque, bueno, o que decía Lola, hasta que punto... Eu penso que unha... Digo, por eso, home, hoxe é un pouco duro decilo. Hai tres anos tiña moi claro decilo e diría sin ningún tipo de comillas, sin ningún tipo de tal, non? Unha ecuación que hai que ver tamén e que estamos vendo a hora de ter un factor que hai que ter en conta a hora de construir esa democracia é o que se chama hasta agora o electorado. É dicir, temos o caso de Italia, non? Hai que ver un factor a ter en conta para ver hasta que punto está danada a democracia, o electorado. Non é o caso de os votos, por exemplo, a Berlusconi, non? É unha cuestión que hai que ter en conta e que non é tanto que decía Lola de, no, que os medios configuran, bueno. O caso de voto Berlusconi é, digamos, un caso de voto contra toda experiencia,
contra toda a experiencia pasada, non? E, en ese sentido, penso que non hai o caso no que estamos é exactamente o mismo caso de secuestro que xa tivemos, o que pasa é que non necesitaba, ata agora non necesitaron sacar a vara, agora necesitan sacar a vara. Corrupción, o que hai agora é moita máis impunidade da que había, pero ese nivel de corrupción, penso que houve progresivamente, foi habendo máis corrupción cando foron vendo de que non pasaba nada. Que o problema de que hai, é dicir, o problema non é corrupción, hai en todas partes, é dicir, a ministra alemana que copiou a tese doctoral, que, bueno, un delito, digamos, desde o punto de vista universitario relativamente grave, o que pasa é que ela nunca pensou que chegaría a ministra e que lle podían descubrir o que pasou, non? Que pasa? Que non hai impunidade. E o problema que en España é que hai impunidade, non? O que sí que parece un ingrediente novo é a gravísima deslexitimación, digamos, sí, do sistema representativo. Hai xa nesta primeira quenda apareceron por aquí ideas de democracia distintas, moitas non teñen nada que ver con eso que ti chamabas o electorado. Por centrarnos no sistema de representación, sei que as metáforas clínicas son perversas, pero cal é o estado do doente? Até onde chega o mal? E xa podedes tomar a palabra como que irades. Eu creo que o mal é masivo, ¿no? En este caso, ¿no? Es decir, en primeiro lugar, porque hai menos capacidade de reconocerse por parte dos cidadáns naqueles xuxeitos, aqueles actores que exercen as funcións de representación. E iso sí que é un cambio significativo, non? Antes había unha visión máis inocente, máis sumisa, se queremos, do que era os cidadáns respecto aos partidos que votaban. Neste momento hai un nivel de exixencia democrática e radicalidade tamén, na exixencia moito maior. E aí tamén hai un maior distanciamento do que constituen as élites políticas, os dirigentes políticos, os managers políticos, sabemos como que eran deses partidos, para entrar en sintonía co que eran as súas bases tradicionales de apoio electoral. ¿No? Ese divorcio entre gobernantes e gobernados, entre representantes e representados, agrándase nos últimos tempos, ¿no? Entre outras cousas, porque non hai un relato compartido do que está acontecendo. ¿No? E a xente pide, non se pode decir que non houve paciencia, porque hai unha longuísimas chamadas de atención aos partidos da esquerda clarísimamente, no sentido de que inicien procesos de renovación para atender, digamos, mellor os chamados cidadáns e aos partidos de orden, por decir unha maneira, non menos chamadas que respecto das prácticas que están impulsando, pois, o que van acompañadas dunha privación, digamos, de voz á imensa maioría dos cidadáns para tomar decisións relevantes en cuestións que afectan o día a día, ¿no? En ese sentido, nin as forzas políticas, nin os espacios de representación, os parlamentos, a xente entende que a axenda que representan ten moito que ver con caso a axenda cotidiá. Por lo tanto, ese divorcio entre a axenda dos poderosos e incluso moitas veces a axenda dos medios de comunicación e a axenda cidadán plantea os termos dun desencontro radical, ¿no? Sí, bueno, pero ese divorcio que é real non impide que haxa unha serie de xente que siga sendo xiareiro, e digo xiareiro con toda a consciencia dos partidos políticos, igual que son dun equipo de fútbol, é dicir, que siguen preferindo que o seu equipo gane cun gol injusto, cun penalti injusto no último minuto. O que leva que posible, o que vai medrando a abstención, o problema da representatividade se vai, digamos, vai en picado, pero esa, en principio, a tendencia vai a ser esa, porque non se ve que vai a haber, en principio, non se albisca ninguna outra alternativa. Quitado a alternativa que está xurdindo, digamos, agora en Grecia, que é o que pasou na Europa de entreguerras, ¿no? Que, en principio, todo indica que vai ser eso.
Creo que tamén hai, digamos, desde as forzas do sistema e desde o sistema mesmo, tamén hai unha vontade de mostrar que non hai posibilidades reais de cambio. É dicir, que desde o control tamén, incluso dos medios de comunicación, eu creo que hai unha vontade de facer ver que as alternativas non son alternativas. É dicir, que eu creo que iso é un elemento que o mellor separa a situación actual con respecto ao pasado, e é que hai moita xente que é antisistema, pero antisistema no sentido de que non confía xa no sistema, porque lle fan ver que só este modelo é posible. Entón, pois a min, desebórrenme, pero tampouco me apunto a nada máis. Pero cal é o control dos medios de comunicación na era da internet? Hai moita xente que non anda informándose a través dos medios de internet, eu creo. A xente o que se apunta a píldoras anecdóticas que lle chegan a través dunha mensaxe na rede pequena, pero eso non construe tampouco un referente político organizado. Pero esa xente tampouco busca alternativas. A xente, digamos, que se, a xente que se informa polo Ola, bueno, a xente que se informa polo Ola xa ve a Corina, etc., etc. A xente que se informa polo Ola non busca tampouco ningún tipo de alternativa política. O que quero decir é que na xente que se informa por internet tampouco está erguendo ningún tipo de alternativa política. Para mí é o que me parece negativo. Non? Pero eu tería en conta unha cousa un poquinho alén de todo isto, non? Quero decir, unha cousa é, desde o meu punto de vista, o aparato informativo, informemos, pois, dando o cantazo, é dicir, eu cito como exemplo neste momento o programa que votaron na televisión pública, na TVE1, por tanto, a noite da renuncia do Papa, escandaloso absolutamente, quero decir, desde o meu punto de vista, ali había unha xornalista, entre outros, da COPE, e era la progre del asunto. Non teño máis que engadir. Entón, claro, eu polo menos entendo que unha boa parte do control sobre os medios de comunicación e sobre moitas máis cousas, dependendo quen o faga e como se faga, forma parte da democracia pendente, non? Por eso estamos en contra, bueno, supoño que todas e todos os que estamos aquí, por eso estamos en contra da sanidade privada, de que se privatiza a sanidade, de que se privatiza a educación, de que se privatice el mundo mundial. Non se a maioría da xente. Nos temos que ter en conta aí que, evidentemente, ahora mismo, hai grandes empresas de comunicación, grandes grupos e, en consecuencia, grandes lobbies, vale, que conducen á construción dun determinado imaginario colectivo. E isto é moi importante, se nos paramos a pensalo ben, porque non é que condicione o voto da xente, que isto finalmente non deixa de ser a punta dun iceberg, é que condiciona as actitudes da xente ante a vida mesma. E, claro, isto é tremendo. Entón, vamos a ver, en ese sentido, creo que os medios de comunicación grandes, estou falando sempre dos grandes, están funcionando como empresas, teñen unha liña editorial, teñen unha serie de estrategias para sacar os seus beneficios económicos, políticos e sociais, por certo, e por ese motivo, pois eu entendo que aí hai como un compromiso e unha falta de responsabilidade tamén, no sentido de que, evidentemente, os medios de comunicación públicos debían ser un servicio público e os medios de comunicación privados debían de estar unha miga máis controlados desde o meu punto de vista. Eu creo que efectivamente, un proceso de construción, por entendernos, dun discurso interpretativo dominante, non? No caso do Estado español, que se asentou moi, moi solidamente, iso que chamamos a cultura da transición, deixou, digamos, foi unha auténtica formación política para os cidadáns, non? A sacralización da idea de consenso, por poñer un caso que é típico, establece que a única fonte de legitimación democrática é que procede do consenso. Non? Por outra parte, a retórica nos di que a democracia é o mellor sistema político para expresar a diferenza, polo tanto, para expresar o disenso. Non? E eu creo que aí, efectivamente, se foi asentando unha forma de entender o xogo democrático no Estado español que couta moitas posibilidades. O que apuntaba Pereiro é certo, a xente compra o discurso global ou interioriza de alguna maneira e non busca, e ten unha dificultade. Por que sigue, a pesar de todo, reiterando a súa lealdade a estes partidos ou aos partidos dominantes? Sencillamente, porque non hai elementos sustitutivos que gocen
ainda, digamos, da suficiente masa crítica, para expresarse. É dicir, se sigue consumindo bipartidismo, basicamente, porque as outras alternativas teñen enormes dificultades, incluso para presentarse. Iso ten que moito que ver co discurso... E un problema de credibilidade tamén. Sí, pero un problema de credibilidade, tan peor hai moitas cousas que enardecer o carácter de ser forza de goberno, o carácter de... O que dixo Rajoy de estrafalario. Exactamente. Existen alternativas, eu creo que na sociedade civil existen alternativas, e que hai unha parte de unha nova cultura emerxente que está batendo agora precisamente e forma parte, digamos, do mundo novo que se enxerga. Pero eu creo que efectivamente esa construcción de, digamos, do discurso dominante non é só cuestión dos medios. Cuestión dos medios, cuestión dos propios partidos políticos, ou construir a escola dun modo moi significativo tamén. E eu creo que en este debate, de alguma maneira, é un dos poucos das vías novas. É dicir, que curiosamente, para crear democracia na situación actual, o que debemos facer é generalizar o disenso. Evidenciar que o que está enfrente non é o noso modo de representarnos, non é o noso modo de tomar as decisións, non é o noso modo de sentirnos formando parte dunha unidade deste Estado, como membros de nacións distintas, non é o noso modo de sentirnos representados nas nosas identidades sexuales, etc. Eu creo que, en gran medida, temos unha democracia que se construiu e acabo sobre a base do consenso e, de alguma maneira, temos que avanzar na construcción de forzas de disenso na sociedade. Non só iso, o imaginario colectivo tampouco foi negativo en todos os sentidos. Bueno, en primeiro lugar, moita máis unanimidade mediática había no franquismo e a cousa acabou como acabou. O imaginario colectivo non foi negativo, é dicir, o que era, digamos, o sentimento autonómico, creouse en base a ese imaginario, por exemplo, non foi negativo. Había moito máis sentimento autonomista, por así decirlo, andando anos de autonomía que antes, non? E foi gracias un pouco a ese, digamos, axudou máis aos medios públicos a TVG que moitas outras cousas a eso, non? O que, digamos, hai que ver é tamén asumir tamén, digamos, que a culpa non é sempre dos demais, non? A hora de construir novas formas de relacionarse cos demais, non? Que son parte da democracia, non? Non sei se era Disraeli o que decía que se deposita demasiada confianza no sistema, na ferramenta, e moi pouco na xente. E o tema é un pouco, digamos, a xente, non? Sempre que se di, bueno, que claro, a democracia funciona nos países nórdicos, que un pouco, bueno, hasta ahora, históricamente, onde aseguraron máis ou menos a felicidade da xente. Bueno, os países nórdicos hai 100 anos, hai 150, eran uns auténticos autentotes, que decir, era unha xente absolutamente uns cabalos. Home, Noruega independizouse de Suecia por un referéndum, cosa que aquí, pois, claro, aquí contarlle a xente, pois, é unha... Tambén estrafalario, non? Diría. Sería, pois, efectivamente, que xente máis rara, non? Pero fora deso, non é porque agora son máis ricos e, non, xa eran, digamos, pobres e tal, e era unha xente, mesmo os alemáns, tampouco teñen unha tradición de xente especialmente eficaz ou especialmente honrada, non? Eso é, digamos, son construtos que se van facendo, pois, por non sei por qué, pero que se van facendo. Non hai estas determinacións de que os climas fríos determinan, xa por climas fríos en Santiago e en Lugo debía ser a xente, pois, moi calvinista, non? E o problema un pouco é ese, é dicir, o problema non é tanto o problema de sistema, non é tanto de dicir, cando se fala de que facemos con esta democracia, non é isto, o problema que se está vendo é sempre que si listas abertas, que si a circunscripción única, que si... Non é tanto, o problema non vai ser ese. O problema é, como decía Manolo,
como nos relacionamos, pero non só como nos relacionamos, o que decía de, non só, por así decirlo, como nos relacionamos entre os dous grandes bloques, por así decirlo, dereita e esquerda, outra cousa, por que hai medios de dereita e non hai medios de esquerda? Refírme, por exemplo, a Galicia, que a cousa está, digamos, mitad e mitad. Problema de mercado. Por que os medios só atenden, por exemplo, a dereita? É unha cousa que, bueno, non é para discutir agora. Non? Eso hai que ver como, se non somos capaces, digamos, de construir ferramentas que nos para a democracia dentro da propia esquerda, eso quer dizer que non podemos tampouco facer alternativas para a sociedade no conxunto. A mí pareceme eso claro, non? Sí, o que pasa é que eu creo que tamén o momento cambiou algo nos últimos anos. Desde o meu punto de vista hai un proceso de, digamos, de apretar as marxes moito maior pois, nos últimos 7-8 anos con respecto ao que era o pasado. Incluso dentro do Estado ti falabas, bueno, a construción o mellor dunha certa identidade nacional en parte froito do modelo autonómico, pero tamén é certo que eu creo que houve un replegamento centralista nos últimos tempos que ten tamén moito que ver, eu creo, que a cuestión económica. É dicir, eu creo que o palco do Bernabéu chega un momento en que se dá conta de que eso que se liciten contratos na Xunta de Galicia é algo incontrolable. Entón, chega un momento en que dí, no, e entón, ten que ver tamén o que opinan os poderes económicos con ese proceso de recentralización das decisións que, no fondo, é un proceso tamén de deconstrución da democracia, é dicir, porque alonxas as tomas de decisión, facilitas o control por os poderes económicos e, en certo modo, o avance que se está facendo agora ca reforma local vai na mesma liña. Sí. É dicir, sustraer do ámbito máis próximo da cidadanía as decisións e pasalas a uns entes dunha elección de segundo nivel, como son as deputacións. Sí. En vez de ter que dar 17 comisións, dar unha, efectivamente. Claro. Entonces, sí. Entonces, eu creo que hai unha mestura dese control económico con sustraer os ámbitos de proximidade de decisión da cidadanía cara a ámbitos como é o poder central español, como é o ámbito europeo, onde cada vez se vai máis a deriva que está adoptando a Unión Europea. Entón, eu creo que aí tamén hai un cambio. E despois, por parte da, digamos, cando se intentan formular alternativas ao modelo desde a esquerda, desde o nacionalismo, tamén moitas veces o que se fai é darlle unha cobertura ou poñer un foco excesivo nas anécdotas pintorescas, e o Grillo mellor en Italia pode ser iso, para evitar alternativas que poidan cambiar o modelo, por exemplo, desde a esquerda. É dicir, que eu creo que moitas veces excesiva cobertura de certas cousas que nos parecen que non teñen moito fondo ou que son visións moi concretas de problemas moito máis globais, eu creo que ten que ver con non permitir que o que son alternativas máis globais callen. En esa creva do sentido común da transición, digamos, unha xeneralización do disenso, como decía Manolo, que facemos cos partidos? E sobre todo desde o punto de vista da esquerda. Son operativos, non? Son parte do problema, son parte da solución? Axa o que axa fora, hein? Xa, pero mira, que... aquí, claro, lamento non traer chistes novos, pero quero dicir... os partidos, evidentemente, tal como están configurados... en todas partes, es decir, estoy en todas partes, menos en Alemania y en el Reino Unido, que son, digamos, los únicos sitios estables, y en Alemania tampoco, desde la reunificación. Pois, digamos, en Francia, partidos hay un y medio, es decir, hay Partido Socialista, hay o Partido Comunista, o que queda dele, pois o outro é todo un magma así de dereitas, pois cada vez chaman dunha forma, son en realidad pois como condotieros así. Evidentemente o sistema de partidos pois ten moito que cambiar, pero os cambios, estes cambios así de, digamos, estas propostas de cambio tipo 15M de non nos representan, vamos a facer algo, unha sociedade mellor. Bueno, pero en que sentido?
Unha mellor, claro, postos a cambiar, mellor unha mellor que unha peor. Pero, é dicir, hai algo, a democracia representativa, claro, que a democracia vai ter que ser representativa. A mí non se me ocorre outro sistema. Porque por moito que se podan decidir as cousas por correo electrónico todos os días e desde todas as casas, é dicir, os partidos non vexo outra maneira de... É dicir, poderán cambiar, poderán... poderán, non, deberán cambiar, pero deben cambiar eles, é dicir, deben cambiar eles porque agora non son, digamos, nin, non son, nin como eran ata aí pouco, un sistema de selección de líderes, que se supón que é eso, nin tampouco un método de selección de análisis de problemas e de selección de solucións, sino o que son, pois son unhas, son pero é que son algo moi español, digamos, é un clan, un sistema de supervivencia e de promoción de mediocres, non? Como é algo, digamos, tremendamente, digamos, español, é eso, fundamentalmente é eso. Pues se aceptamos ese retrato, temos difícil que o sistema cambie pola súa propia inercia, digamos, non? Nesa análise de que os partidos teñen que cambiar por si solos, bueno, porque, si son procesos no, de selección de mediocres... Bueno, porque que Tencu ten medo, entón supónse que hasta Rubalcaba pues, te acabara dicindo, pues, tendré que irme. É dicir, a Rajoy, imagino que non, porque en ese momento é presidente do goberno, pero Rubalcaba en un momento determinado dirá, hombre, terei que irme, terei que darlle a oportunidade a alguén. Espero que alguén que non se achacón, vamos. E que hai, bueno, outra destas herdanzas magníficas que nos deixou a transición española é o sistema partitocrático, non? Donde parece que a única vía para a expresión de preferencias, demandas, ou sean políticas ou sociales, hai que canalizar a través das estruturas que lle chamamos partidos, non? En outras moitas sociedades non é así. A sociedade civil é capaz de dotarse de espacios de representación de intereses diferenciados, en formas variedade de entidades de carácter asociativo, estamos movimentos sociales que tamén expresan, digamos, demandas nun sentido forte, tamén de cambio e de reconocimiento de dereitos e defensa de liberdades, e, de alguma maneira, aquí se foi simplificando, ¿no? Digamos, o espacio, a esfera da política pública, a esfera dos partidos, os movimentos sociales son cuestións subalternas, a sociedade civil... No, bueno, porque os foron ocupando. Sí, o problema é que os partidos tamén ocuparon. Van ocupando esas... Entón, eso de alguma maneira, hubo unha chique de espacios, pero ahora tamén é unha construción dunha sociedade civil non subalternizada, non pasiva, exactamente. E na medida en que non se recoñece nos partidos oficiales, nos partidos convencionales, tamén xenera nova necesidade de expresión política, non? E eu creo que desde aí, desde onde eu teño moi escasa confianza na capacidade de autorregeneración das forzas políticas, non? Das do bipartidismo prácticamente non teño ninguna. Só se adaptarán as novas circunstancias na medida en que vexan que hai cidadáns e cidadás que cada vez máis optan por dotarse de instrumentos diferentes en forma de movimentos, en forma de plataformas cidadás, é dicir, cada vez estamos vendo máis, tamén gracias á rede e á política na rede, como se van construindo comunidades de interese. Non son permanentes, non son sempre os mesmos compoñentes, pero nos mobilizamos porque desexamos enfrentar unha problemática ou conseguir o avance dunhas ideas ou lograr, digamos, pues, que unha alternativa se materialice. Pero eso é como se conforman lobbies, pero estamos falando da representación. Non, se conforman lobbies, digamos, e movimentos sociais. Quer dizer, sí, e movimentos sociais. Porque a COE, por exemplo, o mismo sindicato, es decir, que teóricamente tería que ser tal, Santísima Virgen, que casi preferible, son casi preferibles. Que entregue partido. Las armas. ¿Eh? Que entregue las armas. No, claro. Lo que pasa es que yo creo que tampoco, desde el meu punto de vista, creo que son compatibles o que expresó Pereiro, expresa Manolo Barreiro, no sentido de que yo creo que puedes chamar partidos o puedes chamar de outra maneira. É dicir, igual que si dis non me gusta o matrimonio, me gusta as parellas de feito que se inscriben un rexistro, que ao final é un matrimonio. Entón, é dicir, podes chamarlle de outra maneira, pero eu creo que o partido como organización que integra preocupacións sociais de distinto tipo é necesario. É dicir, porque eu creo que o que non é que movimentos puntuais sociais se transformen en alternativas globais con modelo de sociedade determinado. Entón, eu creo que non é contraditorio que exista unha sociedade máis vertebrada, que existan distintos movimentos sociais, pero eu creo que ten que ter un referente político que integre unha variedade
de preocupacións, que pode ser a ecoloxista, feminista e moitas outras, nunha organización con aspiracións, evidentemente, de gobernar e transformar a sociedade, e para iso necesitas o modelo representativo, sen prexuicio de que poidas ter outras fórmulas de participación, que son as sociais, que poide haber en ámbitos o mellor reducidos algúns exercicios de democracia máis directa, pero en ámbitos máis amplos eu creo que sí que os partidos... No, está claro que cunha sociedade civil forte, cunha sociedade civil organizada en base a intereses, non se atreverían a facer o que están facendo. Eso está claro. E a hora de tomar decisións sobre aspectos, digamos, concretos, sobre aspectos que inciden, pues, digamos, na sanidade, no, na educación, etc., non se atreverían a tomar, decisións dese tipo se a xente estuvera máis organizada en cuestión dese tipo, non en base a ter que facer manifestacións en que expresas a túa opinión en base a que eres un máis dentro de un tal, senón eso está claro. O problema é que, digamos, unha das herdanzas do franquismo é que a sociedade civil non está, digamos, organizada, non é de bon tono estar organizado, non é de bon tono significarse, e, por outra parte, as organizacións, digamos, da sociedade civil discurren a parte da política, discurren por mundos paralelos que non teñen nada que ver ca política. Teñen que ver, en todo caso, forman parte como moito, inda que cada vez menos, da famosa maioría natural que decía Fraga, aínda sabendo que os seus intereses non son os mesmos. Non? A ver, o que pasa é que eu creo que temos que ter en conta que estamos falando dun problema sistémico desde que empezou o programa. O sistema é absolutamente complexo, porque se non o fose xa estaría resolto, sí, e, por tanto, os medios para analizarlo teñen que ser igualmente complexos. Ben, en ese sentido, eu estou de acordo con Alba, pero con matices. Vamos a ver, eu creo que un partido é unha organización moi concreta, con unhas connotacións moi concretas. Hai miles de modelos de organización, bueno, miles non, pero dúcias de modelos de organización que non son os partidos, e que unha das herdanzas da transición, efectivamente, é que foron capitalizados, foron absorbidos, foron, por tanto, instrumentalizados, e, por último, foron subvencionados. E entonces aí xa foi a puntilla definitiva. ¿No? Para o meu gusto, e falando en términos clínicos, isto, respondendo a túa pregunta, está en estado de estupor, que xustamente o que precede ao coma. Entón, claro, eu entendo aí que non é excluinte, evidentemente, que os partidos son organizacións políticas, aínda non se falou nada das organizacións sindicais, pero tamén están aí e teñen outro carácter. Logo están o monto chamado de organizacións sociais, e logo están, e eu creo que iso ten importancia, os movementos novamente xurdidos nestes últimos 2 anos, 3 anos, con motivo, pois, un pouco do desmantelamento, digamos, do tecido económico, do tecido tal, aos ollos da cidadanía, non? Me parece que non... Vamos a ver, eu non son partidaria de optar, evidentemente, non creo que haxa que optar, non? Pero creo que na medida en que a sociedade vertebre ou revertebre o seu tecido asociativo a moitos niveis, a moitísimos niveis, os partidos se poden permitir menos licencias, os mayoritarios tamén, sobre todo os mayoritarios. Dentro deles, a mí me preocupa fundamentalmente unha cuestión, que son os partidos da esquerda. Non estou falando do PSOE, estou falando dos partidos da esquerda. Entón, me preocupa porque, finalmente, o seu funcionamento estrutural posee o mismo que os outros. E que pasa? Que queremos darlle unha alternativa á sociedade desde ese modelo. É dicir, con eses bimbios queremos tecer algunha clase de cesto un poquinho máis acaído, un poquinho máis democrático, falando de democracia, e que faga xente que esteamos un poquinho máis satisfeitas. Eu creo que non. Eu creo que son reproducións casi mecánicas e que habría que modificálos. Nin se van modificar eles solos, desde o meu punto de vista,
nin tampouco se van modificar se non hai, insisto, unha organización social potente. Unha organización quere decir un modelo de organización formado por miles de organizacións. Que sexan quen de chegar a acordos de mínimos cando compre, e ca que está a caer, eu creo que compre moitas veces. O que pasa é que... Bueno, no. Ah, vale. No, que tamén falamos da idea de partido como algo estático, ¿no? E algúns que temos certa idea, os partidos que estamos vendo agora, que se nos presentan agora, as mesmas siglas, non teñen nada que ver na súa forma de dirixir a sociedade que a que tiñan hai 10 ou 15 anos. É dicir, vimos un proceso tamén de perda de sustancia democrática entre as propias estruturas dun modo moi radical. Algo que era emblemático, que era ter un bo programa, se acabou convertindo en ter unha serie de medidas estrelas. Algo que pasaba pola presentación do partido incluso como un intelectual colectivo, é dicir, como unha organización con moitas persoas e moitas caras e unha pluralidade, se sustituiu por un líder que actúa como unha especie de, xa ten os expertos en comunicación, como un atallo cognitivo, ¿no? Vemos o líder e ese representa o partido. Había un relato complexo da sociedade que foi sustituído por relatos cada vez máis simplificados respecto de todo. Entón, nese propio proceso tamén de perder as sustancias as organizacións políticas, introduce a pregunta Pereiro, por que siguen aí? E eu creo que a resposta é por que non temos outros instrumentos para xenerar ese mismo elemento. A nosa sociedade civil, efectivamente, é débil, ten unha capacidade propositiva pequena. Non é débil, bueno, está noutro planeta. Está despolitizada, está fragmentada, está atomizada. Non é débil nunca máis. Non era débil. En Galicia, contra a visión xeral do país, que hai que un país conservador e todo eso, a pouco que se rasque, evidenciamos o contrario. Existen moitas correntes profundas na nosa sociedade, renovadoras, etc., donde os cidadanes se atopan e fan cousas en común, etc. Que queda fora da opción de moitas accións? A loita partidaria, o traballo institucional, etc. Pero os partidos, esta sociedade civil ocupase de elementos moi relevantes, ou pode ocuparse de elementos moi relevantes, que teñen que ver, moi básico e fundamentalmente, coa solidaridade de proximidade, coa calidade de vida, co cuidado dos bens do común, unha serie de cuestións. Entón, aí hai un enorme potencial tamén para poñer en forma iso. As bellas formas de facer políticas, sean na dereita, na esquerda ou nese territorio indefinido que é o PSOE, eu creo que se non aparecen novas formas competitivas para chamar a atención dos cidadanos, non hai aí. E hai un dato que eu creo que é moi radical, que é a pérdida de conciencia que había antes e agora non hai, que o que capitaliza efectivamente os partidos políticos son os seus electores. O que lles otorga poder son os cidadanos que confían en eles e os establecen como preferentes. E iso, desa situación, digamos, de dependencia efectiva de quen te vota, esa dimensión cidadana dos partidos, se perdeu totalmente, non? Actúan cunha autonomía respecto das súas propias electores, das preferencias dos electores, etc., creando, primeiro, unha figura un tanto artificial, que é a figura militante, é como se o militante descodificara a condición de cidadán, non? E despois, afastándose progresivamente deso. É extraño, últimamente menos extraño, que as organizacións políticas, cando teñen que tomar decisións, chamen non só os seus militantes para tomar decisións, sino chamen tamén aquelas persoas que son votantes, ou son electores, ou foron interventores, etc., para que tomen parte tamén desa toma de decisións políticas. Como digo, cada vez empeza a haber máis estes procedimentos de facer máis porosas tamén a relación dos partidos políticos co que se supón que os cidadanes que representan. Eu antes, vamos a ver, o que viña a decir é que eu creo que as organizacións políticas non defendo o mellor a forma actual de funcionamento de moitas organizacións, pero eu creo que as organizacións como síntese de loitas sociais que se desenvolven en moitos movimentos sociais, eu creo que son necesarias e eu creo que é difícil que se produza de algún deses movimentos illados o salto a unha representación dos problemas xerais da sociedade, e eu creo que nese sentido son necesarias. Outra cousa é que se deban reformular, e eu creo que efectivamente hai certos problemas da forma de funcionamento das organizacións políticas que excluen a sectores grandes da sociedade. As mulleres, en ir máis lonxe, na medida en que teñen dobles xornadas laborais, é difícil que se integren nunha organización política que participen políticamente, porque iso comelles tempo de traballos que son traballos aínda delas en moitos casos, entón hai un sector da sociedade que non participa. A xente excluída
Si tes que buscarte a vida e non tes para comer, non te integras nunha organización política, entre outras cousas. Eu creo que hai organizacións que agora se están dando conta, incluso pues, non teñen cotas para xente parada, etc. Pero no fondo, si tes a urxencia do diario, tampouco te integras políticamente. Entón, eu creo que eso é un problema. E si tes que asistir a asambleas que duran 4 horas, evidentemente, pois, traballas ou vas a asambleas que duran 4 horas. Efectivamente, entón, eu creo que hai problemas da forma de organización política que son pouco, mellor, pouco flexibles e que só sirven para quen é capaz de aguantar e quen ten tempo para aguantar. E entón, eso non é, digamos, algo que facilita a permeabilidade das organizacións políticas. Agora ben, tampouco creo que as organizacións políticas da esquerda sexan alleas aos movimentos sociais, porque todas nós coñecemos que, en xeral, o que milita na organización política é o mismo que está sindicado, o mismo que está na AMPA do cole, o mismo que está no momento dese oficiamento, é dicir, que hai algunha xente que non, pero, en xeral, a triple, a cuádruple militancia existe, é dicir, que nos movimentos sociais hai moita xente que está organizada políticamente e que non é allea a iso. A ver, Alba, eu estou, sí, de acordo co dato, Eu creo que hai xente que milita en 4 sitios. Conviña saber a motivación que teñen para militar en 4 sitios, verdad? Si é unha motivación de militancia, de compromiso, por tanto, con X causas, ou con todas as causas del mundo mundial, pois, bueno. Pero, claro, desgraciadamente, eu penso que non é así moitas veces. É dicir, eu penso que seguimos conservando, ou eu, polo menos, así o percibo, non? Que se sigue conservando esta culturilla de movimento que nace, movimento que hai que capitalizar. E isto é moi perigoso, moi perigoso, e eu creo que moi pouco democrático. Eu, por exemplo, xa que o citas, xa, a ver se entre as dúas o colamos definitivamente no debate, o tema das mulleres, non? Eu creo que é moito máis profundo que isto, non? Non é só que as mulleres, por exemplo, teñamos dificultades para facer un determinado tipo de traballo no ámbito social, político e ou sindical, que os temos, porque temos a doble xornada e por todo eso, sí. Non, eu entendo que estruturalmente se nos bloquea o acceso de moitísimas maneiras que ademais non parecen. E entonces, pois claro, tú cando dices, no, a ver, aquí o problema é que se hai o mesmo número de traballadoras que traballadores nunha empresa dada ou en todas as empresas do Estado e de pronto resulta que os cargos de responsabilidade, pois as mulleres están nun 1%, isto non se lle pode atribuir responsablemente a doble xornada só. Nin siquera a mitad se lle pode atribuir a doble xornada. Isto é un bloqueo claro, estrutural e tamén simbólico e aí volve a entrar o aparato informativo, non só o aparato informativo. Eu creo que iso é moi serio e moi importante. Logo, cando eu me refería, Manolo, ao xeito de facer dentro do partido, non me refería ao xeito de presentar un programa. Isto é unha cuestión de marketing que a mí me é igual. Que máis me dá que presenten o programa que 4 ideas estrelas e total logo non cumplen nin o programa nin as ideas estrelas. Eu o que me refería era a que eu entendo que unha organización de esquerdas ten que ter ou debería ter un funcionamento que garantice que outro modelo social, cultural, económico e global é posible. E eu ese garante non o vexo. Non estou excluindo a posibilidade de que haxa partidos, estou simplemente indicando que os partidos por si sós non van a cambiar e non só porque teñan unha serie de inercias, que as teñen, senón porque non reciben a presión necesaria desde outro lado. Agora se está empezando a producir. E eu creo que o reto das organizacións sociais novas e dos movimentos sociais novos é precisamente, xa por falar en términos tal, non deixarse mangonear demasiado. E, por tanto, ser quen de presentar unha alternativa e ser un medio de presión efectiva para tirarlles das orellas cando faga falta. Eu non deposito un voto cada 4 anos para logo marchar para casa e ver a ver que me cuentan, non? Creo que maiormente non debería ser así. Home, se for efectivo, sí, pero menos traballo que se pasa, pero por non alusións. O problema que ti dís, Loli, é que o problema non é que sexa pouco democrático, o problema é que é ineficiente. É dicir, o problema de ir a este movimento vai adiante, vámoslo manexar, que o problema é que é ineficiente, porque o normal é que ti que as cousas vayan, fluan de abaixo arriba, é que o que estás é aprendendo, que estás é vendo solucións, porque, digamos, pensan sempre máis e mellor quen está, digamos,
tocando os problemas que quen non nos está tocando. É dicir, o problema é que é un fallo de organización. Agora, cando se fala de presión aos partidos, presión por parte de quen? O sea, cal é a presión por parte de quen? Que o problema é que por así decirlo, pasou nesta sociedade é que non había experiencia democrática, para que non vamos engañar, non había demócratas, os franquistas eran franquistas, os que non eran franquistas estaban moi ben co franquismo porque, digamos, os obreros obedecían e a cambio de tener unha serie de tal e pues, os de esquerdas non éramos demócratas, para que non vamos engañar. Entón, esa experiencia de democracia non había. Entón, agora, como isto funciona mal, a alternativa é, bueno, é que os que nos xuntamos nunha plaza, porque temos tempo e porque temos o corazón que non nos cabe no peito, decidimos que é o que hai que facer. Listas abertas. Coñese, hai listas abertas no Senado e porque valen para que un Álvarez teña máis posibilidades de ser escollido que un Vázquez. Listas abertas. Ni que nada. Circunscripción única, pa que? Por que circunscripción única? Quer dicir que... Ti mesmo decías antes que ese non era o debate. No, quer dicir... no, pero quer dicir que presión é a que se está facendo? É dicir, os partidos, por exemplo, evidentemente... Creo que é importante a presión. Chámanse partidos, chámanse yo como tal, evidentemente son necesarios, pero a presión que se tiña que estar facendo os partidos é que, tal como están facendo, estánse convertindo en máquinas de colocar mediocres. Carromero, toda esta vasca, etcétera, etcétera. Non? Ese é o problema que están tendo eles propios. Ese é o problema que están tendo eles propios. Porque eu penso que, digamos, a media de inteligencia, eficacia, etcétera, etcétera, dos partidos foi disminuindo a marchas axigantadas, sobre todo nos dous grandes, que son os que teñen posibilidades de colocar xente, digamos que cando te metes é porque, en fin, vas a ter máis ou menos un futuro máis ou menos asegurado a pouco que tal, non? O problema é ese, que digamos, o problema é en que maos estamos, non? E cal é a presión, entón, que lle fai quen a eses partidos para que cambien? A ver, a cidadanía e non precisamente considerada como un sumatorio de individualidades, porque aí sí que a levaríamos clara, desde o meu punto de vista. Quero dicir, eu creo que a organización cidadá é fundamental. Es decir, cada persoa pola súa conta, digamos, mirando polos seus intereses, pois eso é tremendo. E chamarlle a eso democracia, pois bueno, pois convén lembrar o mellor a lema aquel tan brillante desde o meu punto de vista de Rosa Luxemburgo, verdad? O sea, o liberalismo é unha raposa libre dentro dun galiñeiro cheo de galiñas libres, basicamente. Supoño que Rosa Luxemburgo tiña en conta que as galiñas teñen escasísima facilidade para organizarse, porque verdadeiramente, se a tuveran, pois o mellor enfrontábanse ca raposa, noutros términos. Por tanto, para min, a organización é fundamental. Outra cousa é cal é o modelo de organización ou de organizacións ou os modelos, vale? E quería aproveitar este momento que teño uso da palabra para decir cal é para min a cuestión de fondo de todo este debate que estamos tendo aquí, amigable. Porque de alguma maneira hai unha tendencia social a decir, claro, poder, no fondo o poder é económico, non? É decir, e de feito ao principio falábamos, é decir, os gobernos non controlan aos capitostes sino ao revés, e así nos luce el pelo, etc. E evidentemente pois eu esa tese a comparto absolutamente. Unha cousa é o poder e, por tanto, a concentración de capitais en manos de catro, etcétera, etcétera, e iso está aí e é así. E outra cousa é o modelo de exercicio do poder, non? E aquí, pois eu entendo que teñen que entrar as teorías antropolóxicas feministas que están moi ben estudiadas por outro lado. O modelo de exercicio do poder é patriarcal. É dicir, todos eses capitostes que acumulan riqueza e que se corrompen e corrompen a outras persoas e tal e cual e nos levan a unha debacle financiera e a que haxa millóns de persoas pasando fame no mundo, exercen o poder de un modo e non de outro. E ese modo, ese modelo, é patriarcal. Polo tanto, a alternativa democrática pasa pola alternativa aos dous sistemas de opresión e de explotación dos seres humanos.
Esta última dimensión non se ten en conta. Quero decir, a tese en abstracto pode a compartir moita xente, ¿verdad? Pero logo, despois, hai que trasladala ao concreto e ver como é que funcionan os partidos desa maneira, entre outras cousas, porque hai moitas claves patriarcais aí. Tamén por eso as mulleres non poden facer o mismo que os homens ali dentro. E moitas nin queremos tampouco facelo, porque nos convén outro sistema. Por que motivo a empresa funciona desa maneira? Pois porque hai unha serie de claves patriarcais. É dicir, parece ou semella, según as estudiosas, que hai uns 6.000 anos aproximadamente, os homens aprenderon a mandar e, por tanto, a exercer os seus privilexios sobre a propiedade privada subordinando as mulleres. Vamos, me parece que é o indicador máis inequívoco, non? De que o poder realmente, o exercicio do poder é patriarcal. Se non temos en conta esa cuestión, pois podemos chegar a constatar datos tan alarmantes, por exemplo, como, a ver, según un estudio de 2009, por tanto, de antes de onte, ¿verdad?, que se fixo na Unión Europea e que vamos a darlle o beneficio de que sexa inferible, é dicir, que estivese ben feito o mostreo e que reunise os requisitos, pois o 43% da cidadanía europea, é dicir, casi a mitad, europea, non asiática, non africana, quero dicir, que se supón o mundo, o que era considerado antes o primeiro mundo, opina que en caso de necesidade, se houvese que escoller entre un home e unha muller, él é o lexítimo propietario do posto de traballo. Eles son os lexítimos. Isto é imaginario colectivo tamén, Pereiro. Entón, claro, isto a mí me preocupa unha barbaridade. A mí me preocupa máis que me lo digas a mí. Non, digo, porque, digo xa ti, porque antes decías, o imaginario colectivo non sempre é malo. Non, a veces é malo e outras malísimo. Entón, claro, se nosotros collemos ese dato, casi a mitade da cidadanía europea pensa isto realmente. Claro, verdadeiramente, eu creo que nos temos que poñer en cuestión unha serie de cousas, porque isto é impresentable a estas alturas. Que facemos con eso? Pois eu creo que constatalo, porque darlle unha alternativa a esa construción ideolóxica, porque xa hai unha construcción ideolóxica, pois forma parte das alternativas democráticas que hai que buscar a este sistema e a esta sociedade. Nese sentido, evidentemente, hai que empezar a desbotar, a analizar e a desbotar certas claves de exercicio do poder, porque con elas non vamos a ningún lado. Vamos a seguir reproducindo o que Marx definía como crisis cíclicas son a súa dimensión económica, pero que ahora xa hai que darlle outro contido. As crises cíclicas do sistema son moitas máis cuestións que as económicas, non? De todas formas, con eso tamén me estás dando a razón que ando dicía eu, colectorado dun ganao. No, eu teño máis respeto á cidadanía, pero é un pouco, son eses bimbios os que hai que facer cestos. De todas maneiras, hai unha cousa, efectivamente, os poderes económicos son os que se impoñen sempre, pero as leis fixéronse sempre para, están en principio para defender os débiles. Outra cousa é como se aplica, non? A súa orixe é esa. Están feitas para defender os febles. Entón, podería quedar reducida a cuestión a si se cumpriran e si se vixilar o seu cumprimento. Pero é que non creo eu que estean feitas para os febles, para proteger. E Alba e yo, entre outras, pensamos que non. Vamos que ver, están para a eso. Única forma de defender os febles seguramente a través das leis. Pero as leis defenden, dependendo a quen. Claro, dependendo por quen estén feitas, articulan intereses. Bueno, quer dizer, a única maneira, en principio, é esa. Sí. E que, evidentemente, supoño que compartimos que a igualdade legal, por si soa, non garante máis nada que isto, non? É dicir, logo queda todo un proceso para a igualdade real e non estou falando só da igualdade de xénero, tamén da de clase. Estou falando dun conxunto de medidas para... Se o que decía o doctor Johnson de que a única libertad en determinadas tal é a morte de morrer de fame. Eu creo que o gran capítulo que decía Norberto Bobbio das promesas incumplidas da democracia atixen fundamentalmente a proposición igualdade, non? Primeiro, porque non se está garantindo efectivamente, ni en términos políticos, igualdade de oportunidades para a competencia electoral. Evidentemente, hai toda unha serie de outras formas de desigualdade, se queremos, de subordinación cidadán, que están ocultas e na medida que non se visibiliza, non se chama atención sobre ela, como que apuntabas respecto ás formas patriarcales de exercer o poder, e hai outras que cada vez son máis evidentes porque son emerxentes. Creo que, de algún modo, vamos camiñando cara a unha
no Estado español, cara unha fórmula, comillas, democrática, censataria, donde a xente vai a ter maiores posibilidades de participar, de que decía antes Alba, ¿no? Na medida en que as súas condicións materiais de vida estean, digamos, mínimamente satisfeitas. E digamos, a abstención que conocemos, que é unha abstención fundamentalmente de repudio, de desinterese, se vai a sumar outra abstención moito máis forte, que da xente que non está en condicións non só de participar nas eleccións ou nos procesos electorais, nos partidos, aquela cousa que contaba Bertolt Brecht, no, que lle preguntaba a un obreiro, usted jura ou promete? E eu decía, eu estou en paro. Pois efectivamente, nin xuramos nin prometemos, efectivamente, hai unha condición de vida material que está posta en cuestión e non me permite, digamos, é o que me bloquea o acceso como a miñas condicións de cidadanía. No? Eu creo que todo eso, digamos, esa promesa incumplida, no, que é un pouco xa non a solidaridade, a da propia igualdade, é un dos cabalos de batalla. O gran parte da crise que temos agora é porque moitos cidadanes, e creo que os rapaces e as rapazas que estaban no 15M, verifican todos os días que esa retórica democrática na que se lles educou non se verifica na súa cotidianidade para nada. No? E ese xa que mencionabades hai un momento o divorcio ou as relacións problemáticas entre legalidade e xustiza, no? Estes cambios que foron emerxendo ao longo da conversa, sexan con ou sen partidos, vanse dar con ou sen violencia. Quero dicir, estamos abocados outra vez a forxa dun novo consenso, neste caso de emerxencia, vertical, ou verdadeiramente, cando falamos de democracia, asumimos a violencia da democracia? Define violencia. No, definide a vos. Eu creo que, bueno, eu creo que vamos a un horizonte de eso que chaman política contenciosa. A política que nos asusta as formas convencionales e que, de alguma maneira, non se pode canalizar a través dos marcos de debate institucional e que se vai a mover, digamos, a marxen deles en condicións, en moitos casos, da legalidade ou de paralegalidade. Entre outras cuestións, porque estamos vendo, hai unha reacción tamén política por parte do Partido Popular. Están adotando unha estrategia tamén anti-insurxente, non? A reforma do Código Penal, os delitos de manifestación, o control de todo este tipo de cuestións, digamos, están achicando tamén o campo para que a protesta poda canalizarse. Si non se vai poder canalizar a través dos espacios institucionales, cada vez con máis dificultades, se vai a ter que canalizar que a través de outras formas. A violencia está. A violencia está latente e o conflito social vai chamar a un enfrentamento maior e non hai... Non, eu creo que non, eso é un horizonte que está adiante, non? E sin, non é fatalismo, é dicir, efectivamente é así, sempre foi así. Estamos nunha situación onde nin os mecanismos institucionales funcionan, nin hai cobertura para os debilitados, etc. E, polo tanto, é posible que se abra un espacio de política contenciosa que, na medida que consiga éxitos, evitará a expresión de outras formas de violencia e, na medida en que non o consiga, pois, irá a caer. Hai unha percepción en moitos dos actores que é crecente, que non, o sentimento de impunidade, basicamente, porque non nos teñen medo. E unha forma de combatir o poder desmandado é que nos empecen a ter medo. De momento, o medo se expresa democráticamente e en maiorías democráticas. E, mentras eso poda transitar por aí, a violencia estará regulada. E, na medida en que eso pues non se xa así, pues, efectivamente, iremos a un escenario. Para mí, habría unha violencia peor, que sería a ocultación. Que eso se dera ocultado, ¿no? O que se vira, digamos, como normal, ese tipo de situacións, digamos, de que se vexe normal que pues, unha mai, que, como en Tenerife, que se desmaia co seu bebé porque leva dos días sin comer. Que esa situación se vexa como normal e admitida, eso sí que sería, digamos, a peor violencia que se pode dar. ¿No? Eso que é outra opción, ¿no? A opción de que, bueno, hai unha serie de xente que está aí, pues, pois porque non han trabajado o suficiente ou por non, este tipo de cousas. Que a outra opción, que digamos a opción, por así decirlo, norteamericana, non? E iso, para min, é un peligro maior, vamos, é unha solución peor. Hai unha cita que me gusta moito de Bertolt Brecht que non é violento o río, sino as marxes que o comprime, non? E entón, eu creo que efectivamente se está chegando o momento en que o nivel de compresión das marxes en riba da xente, e antes falaba Manolo da cuestión de que probablemente o exercicio que non fixemos foi o da igualdade, e eu creo que aí estamos sufrindo un retroceso
descomunal. A propia reforma da Constitución hai un ano e medio é unha reforma que prioriza a débeda bancaria sobre calquera outro gasto, incluído o social. Eso é demoler o edificio da Constitución no sentido do gasto social. É dicir, todos os dereitos que hai enunciados na Constitución desde o punto de vista social, que eran relativamente avanzados, que non primaban o modelo privado sobre o público, por exemplo, incluso, desaparecen desde o momento en que introduces esa reforma constitucional. E entón, eu creo que, efectivamente, hai unha violencia do sistema contra a xente nesa alternativa, e eu creo que tamén hai unha rebelión de moita xente que probablemente o que non este é tecido elo entre todas elas, todas esas reivindicacións, pero hoxendía, si pensas a cantidade de movilizacións que está vendo nos últimos tempos, é dicir, que a movilización da xente das preferentes, a xente da sanidade pública, de stop desafiuzamentos, do tema do espolio dos recursos naturais, co tema da minaría, que hai moitísimos grupos traballando en toda Galicia, é dicir, ves que hai moitísimos puntos de conflito e moitísima xente organizada loitando, que probablemente o que necesite unha expresión colectiva, pero digamos que eu creo que é o que falta, non que non exista ese proceso de confrontación co cambio que estamos vivindo. É curioso, digamos, o que foi o proceso de debate da Constitución española, ¿no? Debate en que había franquistas puros e duros, en que había pues, moito, bastante representación do Partido Comunista que acaba de salir de clandestinidade e que saliu unha Constitución, bueno, como decía Alba, en certos aspectos bastante avanzada, como eso, en dos días, ¿no? Pues, os partidos que representaban teóricamente pues, as dúas grandes correntes ideolóxicas en España, en dos días, vamos, así como que un orden ministerial. Sí, efectivamente, sí. Una cosa así que si no le sobó ese día no te enteras, ¿no? Una cosa así, pero tremenda, porque imagínate, o que era, recordo, non entendía moito, ¿no? Pero que eran os debates sobre, ¿no? Si España es esto, lo otro, lo de más allá, y todas estas cosas, así. Y de pronto, todo eso, ala, pumba, un par de tardes, así. Eso é porque un fascista é un liberal asustado, xa o decía Gramsci, non? Pero vamos a ver, falando da violencia, eu creo que a violencia é consustancial a calquera sistema de opresión. Non se pode manter sin ela. O que ocurre é que forma parte da violencia dar só unha dimensión da violencia, todo lo demás non lo é. Claro, eu creo que no sistema no que estamos neste momento e no que levamos vivindo moitos séculos, pois a violencia estrutural, a violencia que se exerce contra a cidadanía para que non se extralimite nas súas posicións de desigualdade. Pero claro, así como, mira, isto é un exemplo que se o comparamos, se o comparamos resulta moi fácil de entender desde o meu punto de vista, non? É dicir, a violencia de xénero. Agora mesmo, xa se fala de violencia de xénero, tú preguntas e a quen lle preguntes, todo o mundo sabe do que lle falas. É dicir, Nancy, de que me estás falando? E disti, bueno, e cando eu nomeo, tamén sabe moi ben do que está falando, sí, Tónica. Moi ben. Valle no cargo, de feito. Aí está. ¿No? Entón tú fas unha segunda pregunta e dis a xente, mira, e se eu che digo a palabra, o término violencia de xénero, a ti cal é a primeira imaxe que che ven á cabeza? Pois un home batendo a unha muller, non? Por lo regular. Casi todo o mundo di eso. E tú dis, e a segunda imaxe, un home batendo ya unha muller, e a terceira e a décima. Todo lo demás non é verdade. Entón, excluir todas as dimensións da violencia, todas as dimensións da microviolencia e da macroviolencia, e deixar reducir a violencia solo a dimensión directa e física é outra trampa do sistema para que estemos contentas e contentos, non? Entón, coa violencia sistémica de clase, neste caso, e de xénero tamén, na medida en que o poder patriarcal ocurre o mesmo, é dicir, é violencia que nun territorio haxa xente que pasa fame,
é violencia, unha violencia gravísima, ademais, desde o meu punto de vista, é violencia que a xente non teña as mesmas oportunidades para acceder ao saber, ao lecer, ao deporte, á cultura, non sei que, non sei canto. É violencia, evidentemente, a que se exerce contra a cidadanía que reclama os seus dereitos. Eso é violencia policial, violencia, é unha parte máis da violencia estrutural. E isto, pois, xenera máis violencia, porque a xente tendemos a defendernos, evidentemente. Isto xenera máis violencia, polo tanto, pero considerar que esa é a violencia, no, eso é unha pequena parte, e en calquera caso é como resultado dunha serie de agresións. Mira, cúmprense hoxe mismo, 3 de marzo, pois 37 anos, se non me equivoco, de 5 traballadores asesinados en Vitoria. Da maneira máis vil que se pode facer algo así, non? Polo aparato franquista, tras morrer Franco, que seguiu, como todos sabemos, porque a transición foi o que foi. Se cumpre, bueno, pois isto foi a máxima expresión de violencia, é dicir, gasear unha igrexa onde hai 4.000 ou 5.000 persoas para obrigaras a sair e ametrallalas fora. Evidentemente, iso é violencia de Estado, supoño que estamos de acordo. Claro, no sucesivo, nos días seguintes, produces unha resposta cidadá a esta violencia, onde hai máis feridos, hai máis tal, hai máis cual, todo eso, non? Si esa é a dimensión da violencia pola que ti preguntabas, eu creo que sí que vai haber máis violencia, pero vai haber máis violencia porque hai moitísima máis presión sobre a cidadanía con recortes económicos, de dereitos, etcétera, etcétera, e sobre todo porque hai máis represión ante a resposta que dá a cidadanía a todo iso. Pódese evitar? Pois non sei se se pode evitar, pero claro, é difícil evitarlo tendo en conta quen está manexando neste momento a... Por certo, tras todos os recortes e requete recortes e asalto dos dereitos da cidadanía, parece que aumenta o 1.500% o presuposto, o orzamento de material antidisturbios. Supoño que haberá moita máis violencia, sí. Se chama copio para o futuro. Aí está, e para o presente. E para o presente. É que agora hai unha oferta. No, eu creo que hai, o que pasa, eu creo que a resistencia, efectivamente, vamos a asistir a un período de antes de disenso e de resistencia frente a políticas. Eso vai a crear condicións maiores de violencia ou de resposta a violencia, pero tamén plantea un problema difícil para os movimentos e para a xente de esquerda, que non hai xestión democrática da violencia. E eso tamén plantea un problema, é dicir, porque isto tamén é un movimento para a recuperación de soberanía, de capacidade de soberanía das cidadas e das cidadas, e tamén coñecemos sobre as experiencias donde grupos, minorías, partes, vanguardias, chamémoslle X, asumen a discusión do monopolio da violencia do Estado e ao mesmo tempo se erixen a sí mesmo como monopolizadores de violencia. E, polo tanto, eso plantea un problema de xestión democrática. Xa sei que o futuro non é para os neogandianos, nin para poñer a outra Michela. De gandiano te refieres a Gandía Xó. A Gandía Xó. E, efectivamente, aí é un problema, pero tamén o espacio de conflito que se abre nos obriga a pensar tamén cales vai a ser as modalidades de loita, o repertorio das nosas accións, de como conducilas, porque xa dixo alguén, de tanto combatir o monstro, podemos acabar sendo como monstro. E iso eu creo que é un luxo que non nos podemos permitir neste momento. Sobre todo se non lle damos unha alternativa de revolución cultural ao sistema. Non só por a administración da violencia, sino polo outro, sobre todo. Pois quedamos con esa reflexión, acabamos o noso tempo. Mil grazas aos catro, e mil grazas tamén a vós por estar aí. Isto que vedes é televisión, xa o dixen ao comezo, unha televisión distinta, que facemos colectivamente, en horizontal, baixo licencias libres, sen ánimo de lucro. A partir de agora xa depende de vos. Si queredes, si vos parece boa idea, repetimos, nos esperaremos aquí, en galizanocero.tv. Abur. Querías decir que non se pode dar. Eu interpretei que decías que aquí agora non hai xestión democrática. Non pode haber. E se falamos de xestión democrática e falamos de violencia... A ver, quen é o xefe de...
que dejes de el jefe de los mamporreros. Varias curtas, curto, voy a hacer experiencia y tal. Que movida zapatista mola más. Obedecer bandando, sí, sí. Sí, eso mola más. Como Sinais, pero